non sei se está ben o son, estamos todos preparados? Sí? Bueno, pois moitas gracias por asistir a esta roda de prensa onde, imos informar dos plantexamentos e asuntos que o Grupo Parlamentario Popular pois vai levar o pleno que se vai celebrar a vindeira semana. En primeiro lugar, como dixemos nos últimos días e dende que comenzamos xa este novo curso, pois pretendemos centrarnos en atender os problemas reais dos cidadáns galegos, e isto vai centrar boa parte das nosas iniciativas, e, por suposto, en reivindicar esas prioridades que Galicia necesita que sexan atendidas e que en moitos casos están sendo adiadas de maneira permanente polo actual Goberno de España, polo Goberno do señor Sánchez, agora en funcións. É por iso que a primeira iniciativa que imos propoñer para debate no pleno é a dun texto legislativo, a proposición de lei orgánica para a transferencia da titularidade das competencias da AP9, a Comunidade Autónoma de Galicia. Creemos sinceramente que esta é unha reivindicación longamente explicitada por parte do conxunto, ademais, da Cámara Galega, desgraciadamente decaeu por esa convocatoria precipitada de eleccións que fixo o señor Sánchez e, polo tanto, unha vez que están constituídas as novas Cortes e cumplindo o compromiso que manifestamos en todo momento de que íbamos a reivindicar estas cuestións, fose cal fose o color do goberno que finalmente se constitúa, pois a nosa primeira iniciativa é iso, unha reivindicación da AP9 que, como vostedes saben, é unha vía fundamental para a comunicación do 60% da poboación galega e que está sufrindo unha situación clara de discriminación, tanto na súa xestión, que entendemos debe ser de carácter autonómico, como no tratamento, coas peaxes e demais respecto de outras vías de similares características no conxunto que están espallando o conxunto do Estado. Polo tanto, imos a plantexar novamente esa transferencia, agardamos contar co apoio dos grupos parlamentarios para esta reivindicación e que así volva a producirse esa manifestación unánime por parte da Cámara Galega reivindicando algo que xa tería que ser certo fai moito tempo, pero que desgraciadamente os galegos todavía temos que seguir agardando. Como supoño que xa coñecen, se anunciou tamén a comparecencia do conselleiro do Mar para a petición propia para informar das previsións das liñas xerais dun sector que é fundamental para Galicia. Nos, dende logo, vamos a escoitar con moita atención esas liñas. Nos parece que é fundamental para un sector que últimamente non está sendo ben tratado nin polas autoridades europeas, nin ben defendido tampouco polo Goberno de España. Polo tanto, creo que a esperanza do sector do mar recae fundamentalmente na defensa dos intereses que faga a Consellería do Mar e por iso é fundamental que sexa esta primeira comparecencia ao Conselleiro do Mar neste novo período de sesións fronte a outras peticións que se fixeron, por certo, algunha sorprendente, non? Porque, en fin, é a primeira vez que escoitamos que se pretende avaliar o comenzo do curso escolar antes de que comence o curso escolar. É unha novidade que se introduce neste período de sesións. Esperemos que non se produzan moito máis nun sentido tan estrano como esa primeira, non? A partir de aí, levamos tamén unha serie de iniciativas en forma de proposición non de lei. Quero destacar as dúas. A primeira está relacionada coa defensa da Constitución, do réximen constitucional aprobado en 1978 e na defensa da independencia do Poder Xudicial. Porque, certamente, no transcurrir deste novo tempo parlamentario que se abriu unha vez celebradas as eleccións xerais, observamos circunstancias que nos parecen preocupantes. Observamos que parece que se está a mercadear cos contidos da propia Constitución, plantexando iniciativas que son certamente sorprendentes e que falan ás claras de transgredir os propios límites constitucionais, como a posible celebración de consultas ou referéndums, digamos, sectoriais ou en determinadas comunidades para tratar asuntos que competen o conxunto
dos españois. Nos parece que é unha cuestión preocupante e tamén é moi preocupante que se estea a falar de argallar unha posible amnistía que, evidentemente, despois do esperpento que vivimos con aqueles indultos, non? Que o que fixeron foi revocar por intereses políticos decisións judiciais, parece que agora se quere repetir esta circunstancia, esta vez de maneira máis amplia, generalizada, e non deixando xa sen castigo un delito, senón eliminando a propia comisión do delito, eliminando o delito en sí mesmo, como se aquel intento de subvertir a orde constitucional non tivera pasado nunca. Nos parece que é inaceptable e, polo tanto, creo que o Parlamento de Galicia, estamos convencidos delo, debe de pronunciarse nese sentido. Igualmente, como nos preocupa, como decía, a situación e os servicios públicos que se prestan aos galegos e que se teñen que prestar cada día en mellores condicións, imos levar unha iniciativa instando a Xunta a potenciar, verdade, unha cuestión tan importante relacionada coa investigación e coa propia prestación sanitaria como é a medicina xenómica. En concreto, imos instar a Xunta de Galicia a potenciar a investigación no eido desta medicina, da medicina xenómica, co establecemento de acordos de investigación con entidades que permitan xerar un valor engadido en materia de detección precoz por os traballos realizados xa pola Fundación Pública Galega de Medicina Xenómica. Galicia aspira, e creo que en boa parte leva tempo liderando a innovación no eido da medicina no conxunto do noso país. Creo que, fronte a mantras reiterados que cuestionan a calidade da sanidade galega, Galicia leva moito tempo á vanguarda da prestación sanitaria, sen negar os problemas que sufrimos, que, como vostedes saben, e temos reiterado en tantas ocasións, son problemas relacionados coa falta de previsión do Goberno nacional na dotación de novas plazas de formación para determinadas especialidades sanitarias. A Xunta, no ámbito da súa competencia, no ámbito do que realmente pode facer, aumentou de maneira moi importante os investimentos para dotar de calidade, tanto no que fai referencia á dotación de persoal sanitario, e poder atender aos pacientes galegos nas mellores condicións, como na dotación dos mellores materiais, das mellores tecnoloxías que permitan mellorar tanto no ámbito da detección e prevención das enfermidades como no do tratamento. A materia que motiva esta iniciativa, que é a medicina xenómica, nos parece fundamental de cara ao futuro e, polo tanto, vai ser tratada neste pleno. Por suposto, imos tamén a amosar o noso interés por distintas cuestións a través das preguntas orais que lle podemos formular ao Goberno e que van a tratar distintos temas, creo que de interés. O primeiro, recuperamos unha pregunta que fora adiada respecto á prevención a loita contra a violencia de xénero. A nós nos parece que para avanzar nesta materia, para continuar dando pasos que, sin dúbida, son imprescindibles para acadar unha plena igualdade e para acabar definitivamente coa lacra da violencia de xénero, é fundamental saber de onde vimos, é fundamental coñecer os pasos que se levan dado nos últimos anos, e iso é o que llevamos a preguntar ao Goberno, cal é a valoración que fai respecto das políticas impulsadas en materia de prevención e loita contra a violencia de xénero nos últimos anos. Tamén queremos interesarnos por un tema que creo que preocupa ás familias galegas e moi especialmente tamén a xente nova, que é o do parque de vivenda pública, non? Como saben vostedes, pouco antes do verán se produciron aqueles anuncios que, en fin, unha especie de subasta de vivendas públicas que parecían existir en Galicia por parte do Goberno de España e que se están concretando prácticamente na nada. E iso preocupa porque se despertan expectativas que finalmente non son cubertas. Frente a iso, nos esperamos do Goberno galego políticas serias, políticas reais, políticas que se concreten efectivamente en facilitar
novas vías de acceso, novas posibilidades de acceso a xente moza, ao conxunto das familias, pois a vivendas públicas de calidade e accesibles. E, polo tanto, iso que nos vai a interesar, en este caso, que coñecer as vías articuladas polo Goberno para ampliar ese parque de vivenda pública protexida na nosa comunidade autónoma. E, por último, un tema que tamén creo que preocupa de maneira moi especial os sectores empresariais e productivos, que é a exclusión de Galicia e do conxunto do itinerario noroeste do corredor atlántico do órgano xestor encargado de coordinar o transporte ferroviario europeo de mercadorías. Un novo feito, unha nova mostra do abandono do goberno do señor Sánchez dos intereses e necesidades da comunidade autónoma galega, en este caso tamén de todo o noroeste. Certamente un feito difícil de explicar e, polo tanto, creemos que a Xunta, o goberno galego, debe posicionarse claramente sobre cal é a súa visión sobre esa nova exclusión de órganos decisorios en materias decisivas para o noso desenvolvemento económico, e imos pedirlle ao goberno que se manifeste e que nos conte cales van a ser as vías polas que vai a demandar un tratamento equitativo, xusto, igualitario de Galicia respecto de outras comunidades. Se esta exclusión se producira respecto de outras comunidades autónomas, en fin, digamos, defendidas por grupos cuxo apoio precisa o señor Sánchez para aspirar a revalidar mandato, probablemente estaríamos falando dun escándalo mayúsculo. A nós, como que nos interese defender os intereses de Galicia, nos parece igualmente mayúsculo o escándalo de que se nos exclúa dese órgano xestor de coordinación do transporte ferroviario de mercadorías. Eses van a ser os temas que van a centrar a nosa actividade e, pola miña parte, pois nada máis, salvo poñerme a vosa disposición para contestar calquera cuestión que consideredes de interese. Por suposto, máximo respeto á opinión dos profesionais da educación, pero, dito isto, a mí me gustaría clarexar distintas cuestións. A primeira, cando falamos dunha mellora das ratios de profesor por alumno, creo que temos que falar dun baremo evidentemente comparativo. E precisamente Galicia non sae mal parada nesa comparativa de ratios. Todo o contrario, levamos anos entre as comunidades autónomas con mellor ratio de profesorado por alumnado. O peche de aulas, quero aclarar certas cuestións. En primeiro lugar, este goberno, a diferencia do anterior goberno galego, o que estableceu foi criterios obxectivos para o mantemento ou peche de determinadas unidades. Fronte a aquela improvisación, non que se castigaba ou premiaba determinado o mantemento ou eliminación de determinadas aulas en función da simpatía co goberno municipal de turno, aquí se estableceron simplemente uns criterios claros. Cando esos criterios se cumplen, pois hai que eliminar esas aulas. Cando esos criterios se manteñen evidentemente tamén as unidades educativas, como non pode ser de outro xeito. E segundo, cando se fala destas cousas, eu creo que si que debemos facer un xuicio serio e ecuánime. O que nos ten que preocupar en Galicia realmente non é a perda de aulas, é a perda de alumnados. Nos sufrimos un problema demográfico que é o que causa esta situación. Levamos moito tempo pedindo o compromiso de todas as administracións para afrontar ese problema demográfico e a mala sorte, a desgracia que sufre o goberno galego é que parece que está só na loita contra ese problema, que debería ser un problema esencial para todas as administracións, porque afecta a Galicia de maneira moi importante, do mesmo xeito que afecta a gran parte do conxunto de España, e incluso se está tendo consecuencias no conxunto da Unión Europea. Nos parece que hai que facer un tratamento serio desta cuestión e, dende logo,
en materia educativa o que pode decir con orgullo, creo que este goberno e o grupo e o partido que o sustenta é que a mellora da calidade da educación do ensino galego en todos os ámbitos expresada na práctica totalidade dos informes internacionais, creo que deixa moi pouco lugar a dúbida sobre o compromiso do goberno galego de Alfonso Rueda coa calidade do ensino galego. Bueno, creo que o BNG non asume cal é a realidade política de Galicia. Esa é un problema serio. En primeiro lugar, porque falando das expectativas de Galicia e da visión desa gran Galicia que dicen defender, creo que se esquece de que o gran varapalo que se produciu en Galicia nas pasadas eleccións foi o do grupo parlamentario, o do propio BNG, que todos recordamos aspiraba á conformación dun grupo parlamentario propio, e a súa triste realidade hoxe é que a súa proposta desa República Galega pois tuvo unha moi escasa acollida por parte dos galegos que acudiron ás urnas. Esa é a realidade. Eu entendo que o BNG defenda, bueno, pois, os intereses e plantexamentos do BNG, pero ten que empezar a asumir de maneira clara que non se corresponden co da inmensa maioría dos galegos que non coinciden niso. O plantexamento dos galegos eu creo que é moito máis razonable e, ademais, creo que está moi ben recollido polo presidente Rueda, que o dixo sempre, que non aspira a convertir a Galicia nun paraíso porque teña un trato diferenciado respecto a outras comunidades, pero non vai tolerar nin por un só momento que Galicia sexa discriminada respecto a ninguén. Nin queremos ser máis que ningunha outra comunidade, nin admitimos ser menos que ningunha. Dito isto, eu lamento que o BNG permanentemente vincule o futuro de Galicia ao do País Vasco ou ao de Cataluña. O futuro de Galicia está vinculado única e exclusivamente á vontade das galegas e dos galegos. E os galegos e as galegas levan moitos anos dicindo que se sinten plenamente galegos, que se sinten plenamente españois e que se sinten moi maioritariamente reflectidos e respaldados polos plantexamentos do Partido Popular de Galicia. E estou seguro de que cando volvan a ser chamados ás urnas, iso non vai cambiar e o presidente Rueda vai a obter o apoio, o respaldo inmensamente maioritario do conxunto da sociedade galega. Non só é que tanto cambiara, é que non cambiou absolutamente nada. As palabras do conselleiro en pleno siguen plenamente vixentes. Nós o que procuramos sempre é dar a máxima liberdade de elección ás mulleres que teñen que afrontar pois unha intervención tan complicada, tan difícil, traumática en moitos casos como é un aborto. E, polo tanto, evidentemente a muller a quen lle corresponde decidir como e quen practica esa actuación. A partir de aí, o que atendemos é unha suxestión do Consello de Contas, que o que pretendía que xa se producen abortos desde fai moitos tempos no ámbito da medicina privada e, polo tanto, o que hai que facer é regularizalos e darle unha fórmula contractual para que, digamos, eliminar calquera tipo de dúbida ou de imprevisión nese sentido. Calquera muller galega que queira abortar no ámbito da sanidade pública o vai poder seguir facendo como fixo ata agora con absoluta normalidade. Eso foi o que dixo o conselleiro naquela comparecencia no pleno. Ese segue a ser exactamente o mesmo plantexamento que se fai dende a Consellería de Sanidade. Polo tanto, eu estou moi sorprendido por esta polémica, un tanto inventada, se me permite, porque non mudou absolutamente nada, salvo o sistema de contratación
de un servicio que xa se estaba prestando. Bueno, a mí me parece primeiro moi, en fin, aventurado decir que hai máis risco porque a conselleira ou altos cargos da Xunta coñeceu que están facendo os seus servicios de inspección. Me parece aventurado, me parece unha acusación grave por parte da oposición, cada un saberá o que di. É certo que estamos acostumbrados a ese tipo de acusacións gratuitas sin ningún fundamento. Non é a primeira vez que as coitamos, levamos moito tempo escoitando de maneira recurrente. É certo que cando se fai fincapé en que carecen por completo de fundamento e se piden rectificacións á oposición, sempre se poñen de lado, dicindo que eso non o decían eles, que o din terceiros, pero o certo é que respaldan de maneira permanente esas acusacións sin ningún fundamento. A min, respecto a esas queixas, respecto dese sistema que mudou na planificación das visitas, das inspeccións, creo que o que ten que explicar é a oposición outra cousa, porque cando se producía ese sistema organizativo que tanto lles gustaba, facían exactamente as mesmas críticas que fan agora, porque non mudaron e non deixaron de espallar en aquel momento sospeitas sobre eses avisos, eso sí, cunha cuestión en común en todas estas acusacións, a absoluta falla de ningunha proba que sustente unha acusación tan grave. Porque eu volvo a repetir, esas acusacións xa se produciron aquí, por exemplo, por parte de organizacións invitadas pola oposición a participar nos traballos da Comisión de Estudio sobre a situación do COVID e se facían acusacións directas a funcionarios públicos. A mí me parece que é moi grave poñer en dúbida o bo facer de funcionarios públicos. E é moitísimo máis grave facelo amparado, en primeiro lugar, por unha acta de diputado e, en segundo lugar, sen presentar unha soa proba que acredite esas acusacións. Nós o que pedimos é prudencia, respeto para o traballo dos profesionais e, a partir de aí, por suposto, máxima transparencia e aclarar cualquera cuestión que poida suscitarse ao respecto. Bueno, volvo a repetir, cando ese sistema estaba en vigor, as críticas se producían exactamente igual, e se cuestionaban. De feito, en aquel momento, xa non se cuestionaba só o actuar de determinados representantes políticos, sino dos propios inspectores. Nós, volvo a repetir, eu son moi respetuoso coa labor de todo o mundo, e se os inspectores consideran que teñen que facer algunha proposta que les entendan que mellora o sistema de inspección, estou seguro de que a Consellería vai estar encantado de atendelos, de estudialas e de implementalas se esa é a cuestión. Pero, de verdade, me parece que é xerar unha alarma innecesaria cuestionar a actuación dos servicios de inspección que son os que garanten que os nosos maiores, os que están nasas residencias, se sean atendidos nas mellores condicións, que creo que é o que desexamos todos. Xa temos experiencia en determinadas alarmas que se xeraron no conxunto, que despois se demostraron falsas e que non aportan nada. Eu o que quero decir e aseguro, porque estou absolutamente convencido desos, é que cando os servicios de inspección da Xunta detectan unha irregularidade nunha residencia en calquera servicio público, actúan de inmediato coa máxima consecuencia. Cando hubo que pechar centros, como foi o caso, se pecharon de maneira inmediata, se trasladou a todos os usuarios do servicio pechado e se garantiu en todo momento que estuvesen correctamente atendidos. Son os nosos maiores, os de todos, sin cores políticas, creo que merecen todo o noso respeto e creo que merecen que non ser utilizados como un elemento de confrontación partidista, porque me parece que iso non axuda a ninguén e, dende logo, non axuda en nada aos usuarios
das residencias de maiores e aos familiares que precisan de ter a tranquilidade de saber que están sendo correctamente atendidos e que, se non é así, os servicios públicos van a actuar contundentemente para revertir esa situación no plazo máis curto posible. Pois, se non hai ninguna cuestión máis, moitísimas gracias.